Moi bo día a todos e a todas. Grazas por estar nesta rolda de prensa que, como sabedes, hoxe de maneira excepcional fainos retrasar media hora a habitual comparecencia dos venres para dar conta dos acordos de xunta de goberno. Acompáñame a miña esquerda, que é a vosa dereita, Vítor Bello, de Nordesía Producións, e a miña dereita, que é a vosa esquerda, Mercedes Pérez, de Nalgures Producións. Como podedes ver nos cartaces que temos aquí na proxección, o motivo desta rolda é de presentar o concerto que Tribalistas vai ofrecer en Santiago o próximo 26 de outubro. Eles falarán máis das cuestións do concerto e do impacto. Nos entendemos dende o Concello que non é un concerto calquera. Primeiro porque, os seus protagonistas están de volta aos escenarios estreándose segundo disco despois de 15 anos, de teren vendido millóns de exemplares do seu primeiro traballo, e logo porque configura os Tribalistas, non? Ese trío formado por Carliños Brown, Marisa Monte e Arnaldo Antunes, dos cales vos poderán falar moito máis Vítor como Mercedes. Eu sí que de alguma maneira quería contextualizar o anuncio da presentación deste concerto e un pouco contextualizar porque non é un concerto calquera, non? Porque no fondo é retomar a celebración de grandes eventos musicais despois de anos no multiusos do salón. Somos conscientes de que era unha demanda que estivemos a traballar nos últimos meses, tanto ca dotación orzamentaria para poder apoiar dende o Concello a celebración destes grandes eventos, como nesa reclamación de recuperar o espazo do multiusos do SAR como lugar tamén no que poidamos proxectar eventos de impacto na cidade e se pode ser en época de desestacionalización para buscar modelos máis sostibles e sustentables no que se chama como modelo turístico de visitantes, moito mellor. Xa sabedes que hai pouco presentamos o que é a celebración da Supercopa da ACB no multiusos para o mes de setembro, que é un evento deportivo de moito impacto tanto polo cartel como pola esa tradición baloncestística na cidade, e hoxe presentamos un dos primeiros eventos no eido musical como este concerto de Tribalistas. En vindeiras datas seguiremos vos dando novas novidades, tanto de grandes eventos como de concertos. A nosa idea é programar varios ao longo deste ano e ilos anunciando como así nos comprometimos o inicio do ano, non? E polo tanto, eu xa non teño nada máis que decir, deixo vos con Vítor e con Mercedes para que un pouco nos avancen máis cale a filosofía, en que consiste a xira, porque isto márcase dentro dunha xira que Tribalistas fai por Europa, por grandes cidades, e un pouco que nos contextualicen a importancia deste concerto. Non sei quen vai falar antes. Vítor. Gracias, alcalde. Como xa expuxo o alcalde, creo que estamos de noraboa en Compostela por poder acoller unha vez máis un concerto, digamos, dos que entendemos singulares e que ademais se perfilan nunha liña na que tanto Nalgures como Nordesía vimos traballando desde fai xa moitísimos anos, que é dar a coñecer a diversidade musical e dar a coñecer artistas que veñen de outros territorios con escenas musicais ben interesantes, pero que moitas veces non nos chegan, digamos, de forma habitual, malia que neste caso falamos de artistas que se expresan en galego e que triunfan polo mundo inteiro, non? Tribalistas nunca fixo unha turné, nunca se xuntaron para facer ningún concerto, polo tanto a súa turné, como podedes comprender, é moi agardada, porque hai xente que leva máis de 15 anos agardando que esa xuntanza se produza. A súa xira comeza o 28 de xullo en Brasil e durará hasta mediados de setembro, e a partir dos principios de outubro virán a Europa con 13 datas en algunhas das máis importantes capitais europeas, nas que temos a sorte tamén de atoparnos, Santiago de Compostela no mesmo nivel que París, que Londres, que Porto, que Lisboa, que Barcelona, Madrid, Milán, Roma,
Basilea, Hamburgo e algunha máis que agora mesmo non. Veñen como consecuencia de ter editado recentemente un segundo disco. Xa sabedes que o primeiro disco dela, entre outros, pois hits que conseguiron dar a volta ao mundo e vender miles, millóns de copias, e que, bueno, que no consciente colectivo da xente, que alo menos, pois eso, naquel entón estábamos na adolescencia, pois cancións como Xa sei namorar pois forman parte xa, digamos, do que é a nosa banda sonora, non? Cecais, para algúns de vós que non estades nesa franxa de idade, pois vos resulte un pouco menos coñecido, pero vos aseguro que podedes facer unha pesquisa de quen son tribalistas, tanto como colectivo como individualmente, para darvos conta que estamos seguramente ante unha das mellores encontros musicais de todos os tempos. Dito isto, cedo ya a palabra a Mercedes para que vos conte un pouco como vai ser esa produción nun espacio que na cidade, como decía antes Martiño, pois levábamos un tempiño sin desenvolver actividade musical, e ela vos dará un poquinhos máis de información acerca das características do show. Hola, bons días. Bueno, gracias ao Concello por habernos convidado e por axudarnos a presentar este proxecto, porque, como di Víctor, pois intentamos apostar por un tipo de artistas que mellor non son tan mediáticamente coñecidos. Neste caso, nos ocuparemos máis da produción técnica. Como sabedes, vai a ser no Multiusos do SAR, que acolleu moitos grandes concertos, pois ten unhas singularidades que non ten pois un palacio de congresos, un auditorio, co cual acústicamente pois se vai a preparar para que o son sexa da mellor calidade posible, aunque xa sei que tamén eles xa fixeron os seus amaños previamente. E técnicamente, pois, ademais de cuidar todos os aspectos legais e habidos e por haber de toda a nosa legislación e de cumplir cos materiais e coa coordinación de riscos, pois técnicamente eso se vai a cuidar moitísimo son, porque evidentemente un concerto desta categoría necesita tamén un acondicionamento especial. En principio, as entradas saldrán tamén á venta pois a partir deste fin de semana. Empezaremos con as 2000 localidades, chegando a duplicalo, esperemos. E tamén serán as entradas, algo moi importante, que serán as entradas máis baratas de toda a xira, que eso tamén creo que vai a facer que a xente veña máis. E nada, técnica, eso, nos basicamente nos ocuparemos da parte técnica, que, por outro lado, aparte de que desa xente que acudirá nese momento, vamos a mover unha gran cantidad de personal, que tamén é importante para a cidade, a veces esa creación de empleo que facemos por debaixo as empresas de produción, que chegamos días antes do evento e mobilizamos moita xente para traballar, cousa que tamén é importante, a parte do impacto artístico que poida ter o evento. Preguntas, damas, cabaleiros, xente, cuestións? Non? Explicámonos moi ben, non? Sí, é que o artista fala xa por si só. Sada, para rematar, solamente dicirvos unha cousa, é dicir que vai ser un concerto eso que nos situamos dentro do que é a excelencia, porque o tratamento tamén, é dicir, dos servizos que se den ali ao público, tanto de restauración como de atención, van ser, digamos, acordes, digamos, a elegancia que este concerto vai ter e que podedes comprobar, e polo tanto, pois, estamos moi orgullosos tamén de reinaugurar, digamos, un ciclo de grandes eventos dentro do Concello, e agardamos e desexamos que sigamos nesa línea para poder atender todos os perfiles de público que hai na cidade e como capital deste país. Muy bien. Graciñas. Pues nada, despidos y...